Por cuarto ano consecutivo, a Illa da Arousa converterase no escenario do Atlantic Fest. A cita será a fin de semana do 26 ou 28 de xullo, multiplicando a poboación do pequeno concello. Para un pobo de 5.000 habitantes como a Illa da Arousa, podedes ter unha idea do que significa para nós ter dentro do noso término municipal un festival como Atlantic Fest, non? Segundo a organización, a venda de abonos vai máis rápida que nunca. De feito, creen que esta semana poderán completar o aforo de 5.000 persoas previsto para o sábado. A nova edición seguimos apostando por grupos máis noveles, como sempre, non? Aquí hasta desde Rosalía, hasta, bueno, pues los grupos que esperemos que este año que crezcan también, ¿no? El festival este año va a ir a un recinto más grande porque va a ir creciendo, haremos actividades en el pueblo y también en lo que es en la plaza de Abastos también. Como selo de identidade do festival, polos catro escenarios pasarán moitos grupos noveles que se combinarán coas apostas máis fortes da cita. Love of Lesbian, Los Planetas, Dorian ou Nacho Vegas encabezan o cartel. A música ten un poder fundamental para atraer riqueza, para atraer atención sobre o territorio, para promover a cultura e promover o talento musical en esta provincia. Temos moitísimo talento, pero ademais tamén os festivais fan algo moi importante, que é fortalecer a industria musical. O Atlantic Fest tamén aposta pola responsabilidade social e polo cuidado do medio ambiente. Tanto Deputación como Xunta de Galicia contarán con espazos dende os que concienciarán o público. Teremos tamén un espazo específico de Fest Galicia no que desenvolveremos actividades de concienciación social e de difusión de valores que consideramos importantes, como son o fomento do uso de galego entre a mocidade, tamén o fomento da concienciación sobre a igualdade de xénero. Tamén haberá difusión de contidos de ámbito medioambiental. Ademais das actuacións nos catro escenarios, o domingo despedirase cunha sesión vermú. Tamén haberá catas e obradoiros e rutas en bicicleta pola illa.